Después estamos, perdón, aquí contando una cosa de Chávez, que iba a contar a vos también, una cosa de Chávez, de gente que practica Chávez, que están encantados con el deporte. Y yo, mira, pues esto es que gusta, que es muy importante, dice que Chávez en la Biblia, que es muy antiguo este deporte. Bueno, hablaba antes lo significaba la palabra deporte en las suas acepciones, también como divertimento, pasatiempo y actividades para hacer ejercicio entre relaciones sociales. Con la siguiente entidad de premia vimos dar un paso más porque incluimos la recuperación de puesto en valor de un sueño popular en Galego, como dice en la Edad Media, como es a Villar. No en el 2015 nació con esa intención la Asociación Cultural Deportiva Villarda de Toxa. Tras 4 años desde a su fundación, la entidad de situarse como una de las más importantes de la Liga Nacional, donde compite la Confederación Noruega. La asociación también mostró capacidad organizativa al llevar a cabo torneos de billarda, principalmente coincidiendo con la celebración de las festas de la Figa de las Treixas de Pallosa. Representando a Asociación Cultural Deportiva a Villarda de Toxo, recolle o galardón José Collazo. Aquí en Galicia a Villarda. ¿En qué consiste esta organización? Porque sí que o no me conocemos más o menos poco peso, pero como lo xogo, no tanto. Pues, bueno, en la Liga Nacional hay un reglamento que basa-se en recoger de las muchas variantes que tiene a Villarda, porque no solo se xoga en nuestro país, sino que es Villarda, que es un xogo muy primitivo, entonces, pois fixaron este regulamento e já comezou unha xente da Asociación da Mariña de Lugo, que foi a que a guerra de Verón estaba perdida, nos sitios tardou máis en desaparecer, por exemplo, aquí na Araca, nos sitios se practicaba tamén. Eu, en concreto, o primeiro conhecimento que recibí na Villarra foi a través dun tío meu, miña nai ten 85 anos, xa vaga da Paza, que, bueno, a Villarda, pois, hai un novio, consiste nun o que lle dá nome ao xeo, con pau pequeno apuntado, pode ser formado por dous, ao contrario da, bueno, contrario, a diferencia da chave, hai que metela nunha portería que está na varal que mide 3,60 de ancho a 50 metros. Que bueno, hai catro goles para meter, un campo que ten unha dimensión de 50 por 20, e despois se parte do estrato, basicamente. Fica xa no chan, levanta, se na cabo do xa golpe. Eso é o problema de unha cabeza, eh? Eso é o problema que sí. Bueno, as medidas, impresionante, ¿verdad? Intentas a acudir por todos os lados, nos coxan que temos un señor que é o Ricardo Pérez Iberdo, xa que é o director do Museo Andalúdico de Galicia, con proceso, onde temos aí unha fonte de información enorme. Unha cousa máis, que perfil temos xogadores e xogadoras de Villarda? Pois, todas as idades. Desde, hai xente que xa va con 80 anos, non se comprende, pero con 70 pisos, sí. De nenos, mulleres, rapaces, ou de todas as idades. Hai, todo un ten, isto é,
necesita un mínimo de exercicio físico, pero tampoco pode participar tanto. En Villarra ou Estornella? Ele ten moitísimos números, pero, bueno, máis conhecido é Villarra. Por mesmo na nosa zona, é o que a Liga recuperou, ou seja, recuperou como nome máis popular. Moi ben, pois moitos nomes e tamén moita xente que practica e moita xente que practicará gracias a vos, a Asociación Cultural Deportiva a Villarra de Negocio. Así que, para vos, Antonio, con regocio. Algo máis de un ano, o Concello da Laracha conta con un campo federado e homologado de estilo olímpico. É unha instalación destas características de Recambiños e da Costa da Morte. En toda a provincia da Coruña, solamente existen 5 e están situadas en cidades como a Coruña, Santiago e Ferrol, por suposto, a Laracha. Este campo de estilo olímpico é un dos máis completos e modernos dos existentes en toda España. O contar con galería de aire comprimido, galería de 25 metros, canchas para a práctica de tiro dinámico e foso de tiro obra. Por tanto, o Concello da Laracha é un referente galego nesta modalidade deportiva e iso é gracias á importante aposta que fixo para implantarse neste termo municipal o Club de Tiro Olímpico da Laracha. Desde a súa fundación, o club conta cunha destacada cifra de socios que teñen logrado notables resultados en competicións oficiais que nos vai detallar o presidente do Club de Tiro Olímpico da Laracha, Jesús Ferreiro. Desde o mesmo tempo que máis menos me dice é moi desaxerar. Neste caso, exaxerou ou non exaxerou? Bueno, ahora mismo creo que non, que non exaxerou moito, inclusive penso que é un mellor de España. A nivel de instalacións pois, moi modernas, moi novas, que normalmente neste tipo de deporte pois, son ser instalacións bastante precarias, en zonas moi apartadas, neste caso, pois, bueno, que é unha instalación moi bonita, moi céntrica, moi moderna. E xa sabes a pleno rendimento, non? Non é pouco tempo, pero hai moitísima actividade desas instalacións do Club de Tiro. Pois sí, xa, ahora mismo temos xa como cerca de 400 socios, e, bueno, pois, estamos participando en a...